O Xardín de Julia nace, bueno, despois do curro da Parra, onde comezou todo, seguimos no Pazo de Altamira, de repente apareceunos esta xoia verde no centro de Santiago e moi preto do noso hotel. Entón foi un pouco como unha sorpresa moi grata e pois facer algo un pouquiño diferente do que estábamos facendo con tanta pedra, facer algo un pouco máis verde, máis escondidiño, un pouco máis íntimo. Ao final, os valores das nosas empresas son sempre o mesmo, non? Un pouco de amor e respeto polo que facemos, pola nosa terra, polos nosos compañeiros, e, bueno, nos restaurantes polo produto, e finalmente sempre intentamos agardar a mesma liña en todas as empresas. A nosa terra tiranos moito, de feito estivemos fora e voltamos a montar os negocios a Galicia. Temos un produto excepcional e vos sodes como un pouco o respaldo, non? O decir, creemos en Galicia e creemos en Galicia de calidade, iso é como un pouco a nosa filosofía, ter a placa da nosa filosofía, apoian moito os valores que apoiamos nós, entón a verdad que pois é como unha satisfacción máis que unha vantaxa.